O que puido rematar en traxedia ten un final feliz. A vítima do ataque machista do Grove xa se recupera na súa propia casa. Recibiu alta hoxe mesmo. Ela está ben, está se recuperando, hoxe dan ya alta e supoño que nas próximas horas volverá para o pueblo, para o concello. A muller estaba ingresada no Hospital Montecelo de Pontevedra. Ali foi sometida onte a unha intervención cirúrxica para extraerlle a bala do calibre 22 que tiña no pescozo. Outro dos disparos propinados polo seu exmarido atravesoulle o pómulo. A concelleira coñecía personalmente a muller atacada. Recoñece estar sorprendida co acontecido. Non sabía que estaba en esta situación. Nunca me imaginei que estaba nesta situación, porque aparte eu coñezoa. Teño unha relación con ela polas nosas fillas desde que eran pequeniñas e a verdade é que nunca me imaginei que ela se atopaba nesta situación. Pero bueno, isto é así, a vida é así e cando menos o esperas. Entre tanto, o agresor permanece ingresado no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, custodiado pola Garda Civil. O varón tentou suicidarse coa mesma arma coa que atacou a súa exdona, disparándose ata en 2 ocasións. Foi operado de urxencia para retirarlle as balas, sei que padece unha hemorraxia cerebral. Pois polo que comentaban, estaba en guarda de custodia. Tan pronto lle dean a alta, era trasladado a prisión. Segundo apuntan algunhas fontes, o home fora axente da Garda Civil.